A Xunta de Galicia segue co seu proxecto de mellora da seguridade viaria no treito entre Pontevedra e a Lanzada. Entre estas reformas atópase a rehabilitación do acceso á praia da Carabuxeira. O alcalde de Sanxenxo sinalou a importancia desta obra. Por acometer esta obra, que era unha obra moi necesaria e que non é de gran envergadura económicamente, si é verdad que é moi importante polo tema da seguridade que facía falta aquí, donde a acera se estreitaba moitísimo e, polo tanto, agora, coa cesión que fixo voluntariamente os propietarios do Hotel Puente, vai nos a permitir continuar a acera por diante de todo isto, que dá aquí unha magnífica vista da playa de Carabuxeira coa ría de Pontevedra ao fondo. Os traballos están a desenvolverse á altura da Avenida de León. Coa reforma ampliarase a beirarrúa e mudarase a escaleira actual por outra máis grande que será accesible para todas as persoas. O custo da obra é de máis de 35.000 euros. Estamos diante de unha obra de mellora de seguridade vial, evidentemente ampliar o que era esta beirarrúa, modificar o que é a escaleira, pegarla a casa baixa recto, mellorando os seus ensanches e, bueno, destacala dentro, que é unha obra de 35.500 euros, e non unha obra grande en canto a importe, pero si é moi importante pola ubicación na que estamos vendo, non? O delegado territorial da Xunta en Pontevedra destacou as melloras que o organismo autonómico está a facer nesta localidade. Destacar que os 28 km que estamos traballando, os 28 km que hai entre Pontevedra e a Lanzada, onde o importe máis importante posiblemente este no Concello de Sanxenxo, xa está adjudicado o último tramo hasta Portonovo, e tamén vamos a traballar na Granxa, nunha serie de obras tamén, na calle Progreso, evidentemente que está quedando francamente ben. A obra ten de prazo 3 meses para executarse, pero dende o Concello esperan que poida estar rematada o próximo mes.